Dentro da edición número 31 do Ourense Film Festival teremos como exposición central pois unha ligada ao 25 aniversario de unha saga tan mítica como El Señor de los Anillos, co cual, bueno, vamos a poder disfrutar no Centro Cultural Marcos Valcárcel de un montón de pezas, de estatuas, de armas, de dioramas, é dicir, bueno, pois ligando a este mundo de Tolkien, pois toda unha enorme exposición que imos a traer á cidade de Ourense. Queremos que la gente que entre en la exposición sin haber visto nada quiera salir para irse a su casa y darse un atracón del Señor de los Anillos como es debido. Nosotros utilizamos muchísimo el humor, tanto en nuestro día a día, en nuestras redes, en esto también. La teatralización, porque somos muy faranduleros y vamos a tratar de teatralizarlo lo máximo. Y lo que buscamos es sobre todo eso, que la gente, tanto seas ultra seguidor de la saga y te sepas las películas de arriba abajo y de abajo arriba, como no lo seas, salgas de la expo diciendo: "Volvería a hacer este recorrido con esta gente 5 millones de veces". El epicentro de la organización será en Júpiter, pero no tendremos esa necesidad de ir lanzando visitas, sino que ya desde el principio, pues, vamos a contar con unos horarios para que tanto para los visitantes como para nosotros esté todo mucho más organizado y vaya todo, vamos, sobre ruedas, que sé que va a ser así. Bueno, pois hoxe tamén desvelamos que a O Film Symphony fará unha homenaxe a Howard Shore, co gallo pois de que foi o compositor da saga da triloxía de El Señor de los Anillos. Entón, bueno, pois dirixida por José Luis Cielas, imos a ter a oportunidade de ver no Auditorio Municipal de Ourense pois estas pezas e ao mismo tempo, como novidade este ano, pois tamén se vai a poder ver noutra localidade, neste caso en Verín, no Auditorio Municipal tamén, con unha entrada de 10 euros que a recadación vai a ir a diferentes asociacións benéficas, co cual, bueno, pois tamén como festival aportamos pois ese grau de area. Eu creo no festival, eu creo na cultura, eu creo na liberdade creativa, eu creo en facer chegar a cultura a todos os puntos durante todo o ano, unha cultura viva e permanente. Eu creo na actualización da cultura. Cando digo eu, creo que falo en nombre da institución. Vos invito a todos a transmitir esa idea de festival de cultura, de festival durante todo o ano, de actividades culturais durante todo o ano, de chegar a todos os recunchos, de creatividade, de liberdade e de recuperar ese selo de identidade, ese selo cultural que Ourense nunca debe perder e que, dende logo, vamos a loitar porque aquí sexa.